A realidade é que, a pesar de causarnos todo o rexeitamento, as palabras do monarca español a estas horas xa non teñen máis efecto que o de declaración formal, porque Cataluña xa ten en marcha o proceso que, de acordo coa lei de desconexión aprobada no Parlamento, rematará coa declaración de independencia e a Constitución da República Catalá. Hoxe protestamos con olas e culleres contra a anacrónica presenza dunha institución medieval no que debera de ser un debate do século XXI. Haberá tempo para valorar con calma o que supón a auténtica revolución democrática e popular protagonizada polo pobo catalán. A vía catalana de desobediencia e resistencia fronte ao réxime do 78, que sucedeu a un franquismo esgotado e que nega calquera vía para efectivizar a vontade democrática dos pobos, supón un exemplo de determinación, unidade e forza para todos os pobos que percorreremos máis cedo que tarde o noso propio camiño. ¡Visca Cataluña! ¡Viva! ¡Viva!